A ver, por unha parte que vamos a usar a mesa e por outro ordenador. A mesa é o noso cerebro, a mesa de mezclas, non? De mesturas. E é moi sencillo que temos que facer. Nós chegamos aquí, ponemos os cascos e fixademos. Temos aquí cada canle destos micrófonos, non? O micrófono vermello, o micrófono amarelo e o número 1 este que pon verde que é o noso. Entonces, temos estos botonciños de aquí que pon mute, que en inglés é mute, que significa mudo. Si está mudo, que agora está, que ten a luz encendida, é que non se escoita. Eu por aquí falo, pero non escoito nada. Pois o primeiro que fago é abrir o meu micrófono. Eu agora estou falando e estou me escoitando por os auriculares. E sei que se escoita porque suben aquí estas líneas verdes de aí. Bueno, pois cando chega o técnico, pois os auriculares abre o seu micrófono e vai a xente que está ali sentada vai dicindo, pois, onde está? Micrófono vermello? Bueno, entonces abre o micrófono vermello e lle dice, fala, micrófono vermello, fala. Entonces eu por aquí... Hola, hola, 1, 2, 3... Moi ben, perfecto. Escoito, comprobo que se escoita e sigo co seguinte. Non hai nadie no micrófono amarelo? Pois non abro. Non hai nadie no micrófono negro? Claro. Vale? Eso é o que teño que controlar de aquí. E aquí, vedes que con música. Aquí é onde vamos a subir e baixar o volumen da música. Vale? Tengo o mismo de mute, pero a música, estos non se tocan. Estos están fijos, son os volúmenes que están fijos. Pero aquí na música sí que... Porque o programa vai empezar con música, vai empezar a tan, entonces vamos a baixar un pouquiño, deixaremoslo de fondo, e empezaremos. Hola, bons días, estamos aquí nun programa, vale? Bueno, chupado, ¿no? Sí. No hay moito máis que saber aquí. Y lo de la música... Núñez pierde la custodia porque su hijo lo cuidaban los abuelos. Pero moitísimo, este titular de aquí... Bueno, sí, No, esta de aquí, que si non vai a ser un pouco raro. O Coruñés pierde la custodia porque a su hijo lo cuidaban los abuelos. Vale. Muere el dibujante científico Eduardo Punset a los 82 años. A los 82 años. O maravilloso Marín. Bos días a todos e a todas. Hoxe estamos nun novo programa da Voz de Arnaldo. Estamos con Antonio. Hola. Arán. Hola. Manuel Lorenzo. Hola. E Hugo, son eu. E os vamos explicar o maravilloso que é Marín, para que os apuntedes a vivir uns días grandiosos entre natureza e alegría. Agora vos paso a Antonio, con noso concello. Grazas, Hugo. En Marín hai 24.360... Mira, a música está ali abaixo no do coro. Dalle. Vale, moi ben. E agora, fíjate, súbelle o volumen aquí, pouco a pouco, vale? Funciona? Sí? Vale. Para a música. Deixa aquí o volumen. Dalle o cuadradinho ao stop para parar a toda a música. Aí. Vale, xa temos a música. Non o despistades, por favor, que senón céntrase no que estades aí e non se dá conta. Mira, xa temos a As música. zonas naturais máis importantes de Marín son o lago de Castiñeiras, a praia de Aguete, a praia de Portocelo, a praia de Mogor, o ecoparque e a praia de Areas. Marín encóntrase en Pontevedra, Galicia, España. Vos paso a Arán. Ola, son Arán. Eu vou falarvos do patrimonio artístico e cultural do concello. En Marín hai moita diversidade artística e cultural, como o Raimundo Vázquez, o edificio máis alto de Marín, con 40 pisos. En total, ou a Biblioteca Municipal de Marín, con todo tipo de libros. Na nosa xena cultural hai diversas festas como o do Entroido, na que fan o enterro da sardiña, a festa dos maios, na que se elaboran bonitos adornos chamados maios. Tamén está a noite de San Xoán, onde saltamos a fogueira. Paso vos, Antonio.
Grazas, Arán. Eu vos vou falar das bebidas e comidas típicas de Marín. Unha bebida típica de Marín é a queimada. Outra é o viño, como tamén o licor café